Ola, que hai? Que tal? Como están? Moi bons días, ou máis ben mediodías. Xa botarán en falta seguramente a miña compañeira Lorena, e que está de vacacións, así que dende aquí desexamoslle que ao pase moi ben e que volva aínda máis morena, máis bronceada do que estaba. Ben, están vostedes sós na casa, non teñen parella, non teñen posibilidade de facer relacións sociais, pois poden apuntarse a unha destas cousas que ven nas súas pantallas agora mesmo. Abrirse a novas amizades, unha comunidade de singles. Que é isto de singles? Pois a palabra single quere decir só ou solteiro en inglés. É unha costume que se ven desenvolvendo xa dende hai bastantes anos nos países saxóns e que chegou a España hai un par de anos. Agora chega a Galicia con toda a forza do mundo. Logo teremos unha entrevista cunha das representantes dunha destas comunidades que nos conte algo máis polo miúdo, que plans hai e que se pode facer nunha comunidade destas. Compañeira Tati Moyano e a tiñan invadindo Portugal, compañeira e amiga, bico dende aquí, que ben o pasou. Imos coa nosa entrevista de hoxe, coa primeira entrevista de hoxe, porque temos aínda máis. Imos falarlles do que lles falaba ao principio de todo o programa, desa comunidade single. Single é solteiro en inglés, pero Olga Rodríguez vai máis aló diso, non? Hola, bos días. Bos días, perdón. Ante todo. Ante todo, perdón. Que te iba a decir? Vai máis aló do concepto single. Sí, o concepto single defínese como solteiro en inglés. Exactamente, eso, pero... exactamente, non? O que pasa é, bueno, un pouco aquí o concepto é simplemente a persoa que está soa por diferentes circunstancias da vida, soa, por decirlo de alguna forma, non? Quere decir que o seu estado natural, polo menos, non é casado ou en parella, non? É un pouco o estado natural das persoas é solteiro, non? O estado natural. Pois no momento da vida que o mellor aún non lle apetece ou ben polas circunstancias da vida. Exactamente, polo que sexa, se atopa que de repente non ten parexa ou non ten... Bueno, pois eso, unha persoa ao seu lado, non? É un pouco o concepto, pero bueno, neste caso nos na nosa web, por decirlo de alguna maneira, non é indispensable axustarse eses términos. Por certo, falabas dunha web, vai máis aló diso tamén, é unha comunidade online e offline, non? Que dades entre vós e demais. Por certo, para os que teñan o ordenador diante, con que poñen no principal buscador, o que coñece todo o mundo, que non imos dicir o nome. Exactamente. Single, en inglés, single, en galego. Estilo single. Single, Galicia, xa sae, non? Estilo sin e con i latina. Ah, vale. Sí, porque a xente vai poñer ou en español ou vai non poñer en inglés, non, fixemos unha mestura aí un pouco estrana. Está estupendo, a verdade é que a página web creo que temos imaxes dela, está moi ben deseñada e é como unha comunidade virtual, aí a temos, por certo, aí a temos nesas pantallas. Sí, pero vina para min, Olga. Quero dicir, está moi ben diseñada, non? Porque é como unha rede social a que todos estamos afeitos últimamente, non? Que tanto usamos últimamente. Efectivamente, sí, a ver, é diseñada un pouco o término é unha rede social, vale? Non é unha páxina de contactos, eso é un término que prefiro desmitificar porque a xente asocia páxinas de singles a páxinas de contactos. Neste caso non é así, vale? Digamos que non é unha plataforma de opcións de ocio, de acordo? Non estades para buscar parella? Non, evidentemente teñen saído parellas, pero o roce feo cariño, non? Exactamente, non? Pero neste caso o principal objetivo sobre todo é eso, compartir momentos de ocio con nenos, sin nenos, fanse andainas, fanse eventos cos rapaces, porque nestas idades casi todos xa temos descendencia. Falas de idades, pero que idades son? A ver, unha media nestas páxinas, a media de idade anda entre os 35, 45 e 50 anos, máis ou menos a horquilla, non? Digamos, de media de idade. Sempre habrá xente máis nova e xente máis maior. Exactamente, evidentemente, pero baixo de 30 anos é difícil, Non hai un requisito... Non, ser maior de 18 anos. Nada máis. Polo resto xa non hai límite. De feito, temos xente hasta de 70 apuntados. E que tal o pasan nas actividades que facedes? Ben. Porque igual, a diferencia de idade aí... Claro, a ver, pero despois a xente vai se xuntando por idades ou por afinidades,
actividades, ou eso xa depende tamén da mentalidade de cada un, das perspectivas de cada un, do que queira facer ou tal. Me fai pouco, por exemplo, fomos o fin de semana de camping cos rapaces. Pois os maiores andábamos por un lado e os nenos andaban dispersos polo camping, non había maneira de topalo. Bueno, normal tamén. Exactamente, fai pouco pois fixemos o observatorio de Forcarei, fomos ver as estrelas de noite con nenos e sin nenos, non? Ou fomos ao Ar de Lucus, a Lugo. Os maiores. Aí fomos os maiores na máis. Sen nenos, non? Ben, o sea, bueno, fanse diferentes eventos para que a xente teña opcións diferentes de facer cousas. A min gustaríame con esta entrevista que a xente lle quedara clara dúas cousas, non? Pois isa de desmitificar o estilo single, o estilo de vida single, non? Porque quen está solteiro porque quere estar solteiro e non aguanta estar con pareja. Exactamente, ou porque lle gusta esa forma de vida e na máis, é dicir, un está solteiro por diferentes circunstancias de vida, porque quere ou porque veu imposto, polo que sexa, vale? Hai xente viuda, hai xente separada, ou hai xente simplemente que o que diste, non? Non lle gusta estar en parexa, punto, e xa está, é respetable, non? Iso máis que nada digo por todas as neis do mundo e aboas do mundo que din, a ver cando sentes a cabeza, demais. Desgraciado. Pois non hai falta ninguna, non hai falta ninguna. Non fai falta. E a segunda cousa que eu quería desmitificar é esta historia das páxinas web de xente single, de xente solteira, como páxinas de contacto, non? Era o que dicías ti antes. Exacto, a ver. Que para iso hai outras cousas. Para iso hai outras. Aquí non é un contacto de tú a tú, pode habelo, pero nesta páxina hai un chat, nesta páxina hai un foro, nesta páxina hai un apartado que son eventos, entón non suele ser un contacto de tú a tú, senón máis ben en pandilla, por decirlo de alguna maneira, non? Quero dicir, para iso se fan os eventos, está continuamente, calquer membro pode convocar eventos, non fan necesariamente os administradores da web solamente, entón evidentemente o roce non é tan como nas páxinas de contactos que ti ves unha foto dunha persoa que che gusta e diste, bueno, pois... Por certo, Olga, antes de que... Disculpa que che corte, pero antes de que rematemos, porque nos quedan nada, cousa de segundos, menos dun minuto, quería que me falaras un pouco desta historia que tendes en colaboración coa Asociación Avanza. Ben, o proxecto Avanza é un proxecto de apoio ao single, sobre todo, vale? Falo sempre en términos single porque un pouco é a dinámica do tema, pero nos estamos en tratos con psicólogos e abogados de diferentes puntos de Galicia, porque a páxina é ámbito galego, para dar asesoramento gratuito online os membros. Asesoramento de que tipo? A ver, pois unha consulta que tes, por exemplo, xurídica, porque me estou separando e teño esta dúbida, pois non sei se lle teño que pasar este tipo de pensión que me piden, ou cousas desas, non? O mellor non queres ser o teu abogado, ou non tes abogado nese momento aínda, non? Vamos, que non é o traballo dun abogado. Que é unha pequena dúbida, en vez de ir a un despacho tal, bueno, pois falo, digamos, con esa persona, con ese... Para cousas puntuais livianas, con ese abogado que lle corresponde nesa zona. Exacto, non é sustituir, non, son cousas... Pois non é mala cousa, non é mala cousa. Moitas grazas, Olga. Moitas grazas a vos. Grazas por estar con nós hoxe. Grazas a vos. Ben, pois non, Pedro, sobre todo porque nos pode escoitar ese 12 veces máis un campeón do mundo que se chama Ángel Nieto, e se pode enfadar moitísimo. Nos marchamos, señoras, señores, ata mañá. Mañá volverei estar eu con todos vostedes na revista Fin de Semana, xa o saben, contra eso das 12:15, 12:30, depende do día. Marchamos, como lles dicía, e marchamos con Alejandro Sanz, dame impresión, cun videoclip solidario que fixo cun grupo de mulleres. Ata mañá, sexan felices. Chao. Ahora que truena un silencio feroz, ahora nos entra la tos. Ahora que hallamos el tiempo podemos mirarnos detrás del rencor. Ahora te enseño de dónde vengo y las piezas rotas del motor. Ahora que encuentro mi puerto, ahora me encuentro tu duda feroz. Ahora te enseño de dónde vengo y de qué tengo hecho el corazón. Vengo del aire que te secaba a ti la piel, mi amor. Yo soy la calle donde te lo encontraste a él. No me compares, bajé a la tierra en un pincel por ti. Imperdonable
que yo no me parezco a él.